Pois falamos de nova quedada nun polígono industrial na provincia de Pontevedra para facer o que estades vendo, derrapaxes, queimar roda e dar reviravoltas cos coches ante dúcias de mozos que miran sen ningún tipo de medida de seguridade e, como podedes ver nestes vídeos que eles mesmos gravan e soben as redes sociais, xa coa noite pecha. Pero atención, porque desta vez a imaxe que chama a atención na quedada é esta que ides ver. Fixadevos ben as imaxes porque estades vendo e escoitando os berros, insultos e asubíos que lle dedican a un coche da Garda Civil cando aparece pola quedada. Ademais, como vedes, todos se dirixen cara a él para forzar os axentes a dar media volta, Pois unha media volta que a Garda Civil finalmente acabou realizando, vendo que había tanta xente, tantos mozos, marchando cara a ese coche. Falamos, Rocío, que só había unha patrulla, polo tanto, decidiron marchar antes de que se complicara a situación. Non, de logo que as imaxes chaman a atención. E nós hoxe estamos en Salvaterra do Miño, estamos no escenario do que puido chegar a ser unha desas quedadas de coches. Atentos porque, Fátima, xusto no punto no que ti estás, hai pegadas e hai marcas de freazos de coches, non? Si, boa tarde, compañeiros. Ademais, é unha zona que está literalmente cortada ao tráfico, é unha zona que prácticamente está abandonada deste polígono de Salvaterra, polo que por aquí non teria por que circular ningún vehículo, pero xa vedes que no asfalto nótanse as pegadas deses vehículos, vemos cachiños de rodas, e se vos fixades aquí ao fondo tamén temos pois un anaco ben grande, pois do que sería unha roda estoupada, e ao resto pois quedou aquí nesta rotonda. Sabemos que o escenario máis común, máis habitual destas carreiras é o sur da provincia de Pontevedra, os concellos do Porriño, concellos como de Tui ou Pontevedra, e tamén sabemos por confirmación das fontes policiais que moitos dos vehículos que víamos nesas imaxes que estamos a ver agora son vehículos habituais de diferentes carreiras en diferentes puntos de Galicia. Así que agora mesmo as autoridades están a visualizar todos esos vídeos que ademais se soben frecuentemente ás redes sociais, están a visualizar e a investigar pois a procedencia e tamén tratar de averiguar onde serán as seguintes quedadas. Eso é o que están a investigar e iso é o que reflectimos no seguinte informe que elaboraron os compañeiros. O ruxido de motores a máxima potencia. O asfalto marcado polas rodeiras. E centos de espectadores. Son os ingredientes dunhas concentracións cada vez máis comuns en Galicia. Os escenarios son polígonos ou zonas afastadas dos núcleos urbanos, e ata eles acoden na súa maioría xente nova cos chamados coches tuneados. Todo gente joven, con vehículos normalmente no muy nuevos, acelerones, hacen que las ruedas derrapes y cosas así. Cada un trae os seus vehículos con escapes modificados para ver cal sona, cal ten menos pistóns, cal sona distinto. E ao final, todo o mundo sabe que aquí non se fai nada que... barullo, aparte de barullo. Adoitan quedar a través das redes sociais con convocatorias masivas, aínda que poucos o recoñecen. Estas quedadas que se fan por internet? Non se fan por nada, aquí a xente ven a punto. Nadie organiza nada, nin se fan por nada. Ves? Hai xente, aparcas, xa está. Como na Praza do Concello. Con todo, é doado atopar vídeos que comparten con orgullo os seus asistentes. En moitos deles vemos a vehículos conducindo de maneira temeraria e con derrapes que poden ser moi perigosos. Y suelen realizarlo con vehículos que tengan tracción trasera, hacen el donus este famoso. Son muy peligrosas porque pueden perder el control y hay mucha gente que está observando y puede provocar pues, un accidente grave. Pues puede haber unas lesiones por imprudencia, incluso un homicidio por imprudencia, se puede meter en un lío grande. Ver a coches circulando por riba dos límites de velocidade é do máis habitual. E un radar que pode mirar? Igualmente, ainda que non hai radar. Estas reunións, cada vez máis comuns e multitudinarias, tradúcense tamén nun incremento dos controis e vixilancia co uso de métodos novidosos. Vamos a volar el dron y vamos a ver qué es lo que está ocurriendo. Son vehículos totalmente estacionados. Mira, ahora hacemos una ampliación y podemos ver este vehículo está estacionando ahora mismo. Mira cómo echa el humo, cómo echa calor cuando le mete acelerón. A ver si se ve. Ahí.
Si ahora si empieza a llover máis, todos os puntos rojos son gente, O calor, o neumático quente, deixa as marcas. Mira, outro. Se pode mirar aí a imagen do vehículo e... Sargento, isto parece que sí que empeza a indicar, non? Ya empieza a haber movimiento. E aínda que, como dixemos, é unha problemática que se extende por todo o país, o polígono compostelán da Sionlla estáse a converter no epicentro destas reunións. O ano pasado foi o principal obxectivo da Garda Civil na procura de infraccións e manobras prohibidas. Pero a pregunta é, cantas delas acabaron en denuncias? E cantas se tramitaron no último trimestre? E xa temos respostas a esas preguntas, Aquí, no polígono da Sionlla en Santiago de Compostela, estas imaxes que acabamos de ver, pois levaban a unha infracción, simplemente unha, no mes de setembro do ano 2024. Sabedes que son quedadas que se fan por redes sociais, en principio non é delito quedar, o que pasa que iso pode derivar en conductas que sí se poden denunciar e multar. Cando contábamos aquí na Hora Galega, en setembro xa nos dicían dentro do Concello de Santiago que ian incrementar a vixilancia nese polígono da Sionlla. E vaya, se houve resultados, Mirade, datos oficiais. No derradeiro trimestre do ano 2024, dinos dentro do Concello de Santiago que se puxeron 251 denuncias por quedadas destes coches, Destas denuncias, 166 foron por exceso de velocidade, 66 denuncias por condución temeraria e outras denuncias, pois xa falamos, pois o típico, falta o seguro no coche, falta ITV e demais. Pero, ollo, que estamos falando aquí do polígono da Sionlla, pero que pasou? Que nos comentan dentro do propio Concello? Cando esta xente que participaba nestas quedadas notou maior presenza policial, o que fixeron foi cambiar de ubicación e foron ao estadio Vero Boquete. En ese estadio tamén había quedadas deste tipo e tamén houbo denuncias, tamén houbo aí actuacións da policía. E a pregunta, Rocío, é que neste fin de semana a Policía Local de Lugo, para que vexamos que hai traballo para todos, tamén tivo unha fin de semana máis que movida, non? E tanto que sí, porque os axentes da Policía Local atentos inmovilizaron a 21 vehículos porque os seus condutores presentaban niveis de alcohol e drogas no seu corpo. Deron positivo en alcohol e drogas, moito ollo, porque algún deses condutores mesmo cuadriplicaba a taxa de alcohol permitida en sangue. Dende logo, non paramos de falar disto. É moi triste, o alcohol e as drogas, ben o sabedes, son os principais inimigos cando collemos o coche. E se non mirade o que pasou no Pino, na Coruña, na madrugada deste domingo, un mozo puxose ao volante, perdeu o control do coche, saiuse da vía, levou por diante colectores do lixo, estragou 4 coches que estaban aparcados na rúa e acabou directamente esnafrándose contra a terraza dun restaurante. A cousa non quedou aí porque o mozo dou marcha para atrás, tentou fuxir dese escenario no que deixara todo estragado, tamén bateu contra outro coche e máis adiante foi interceptado polos axentes da Garda Civil. Fixéronlle o control de alcohol e drogas e deu positivo en alcohol. Este mozo afortunadamente saiu ileso, pero o dono do restaurante agora ten que afrontar máis de 2.000 euros en perdas. Aquí foi onde empezou o golpe, nos contenedores, estaban aquí, e daqui saliu rebotado, levou isto por aí abaixo, mal o coche este todo de frente. Os coches esmagados, toda esta terraza toda armada por aquí, un coche metido aí que levou arrastro por aquí hasta o bar ese de aí do lado. Estaba aparcado aquí, tuvo un desplazamiento de más de 20 metros, hasta donde quedó. El marchou, e ao final colleron abaixo ali na curva de Chamaño e San Antón, xa tráfico estaba ali con ele, non sabemos máis nada.